Benvidos, benvidas de novo pola miña canle. Estou facendo un vídeo de emerxencia derivado dos últimos feitos que pasaron en Monforte no futuro centro para menas que quería abrir a Xunta. Así que vou tentar, dentro dos meus coñecementos profesionais, facer un análise de todo o caso dende o inicio ata o que se sabe a día de hoxe, 28 de setembro, e sacar unhas conclusións e conxeturas a partir dunha explicación técnica. Así que, pois nada, dentro o vídeo. O concepto de MENA nace no ano 1997 pola man do Consello da Unión Europea para definir todos aqueles menores de 18 anos de países terceiros, é dicir, que non pertencen á Unión Europea, que se atopen dentro do territorio sen un adulto responsable, ben sexa de lei ou de hábito, e mentres non se pasa a estar baixo a tutela ou a garda deste tipo de persoas, así como os menores que, entrando dentro do territorio da Unión Europea acompañados de adultos, nun momento dado queden sen esa compañía. É un concepto que se leva usando durante anos no ámbito social como un término técnico e que nos últimos anos, debido ao seu uso por parte de grupúsculos de dereita e ultradereita, pasou a ser un termo peyorativo, polo menos entendido por parte das ONGs como Save the Children, que apostan por usar o término menores solos. Pola súa banda, a Lei Orgánica 4/2000 de 11 de xaneiro sobre dereitos e liberdades de persoas estranxeiras en España e a súa integración social fai referencia aos menores non acompañados no seu artigo 35 e no seu punto 3 refírese que, en caso de que os corpos e forzas de seguridade do Estado den un estranxeiro indocumentado do cal a minoría de idade non pode establecerse con seguridade, daráselle a debida protección inmediata conforme a lei do menor, pondo en coñecemento ao Ministerio Fiscal que, conforme as autoridades sanitarias determinen a minoría de idade, conforme as probas necesarias. É dicir, que, se un destes rapaces non se pode determinar a súa idade, pasará por unhas probas médicas que determinen se é menor de idade ou non. E en caso de unha dúbida razonable, determinarase que é menor de idade. A mesma lei prevé que, visto que é menor de idade, a Administración do Estado será encargada de solicitar ao país de orixe un informe do estado familiar deste menor para prever se este menor será repatriado ou atendido polo noso sistema de protección de menores. Considérase regular a residencia de todos os menores estranxeiros que estexan baixo a protección do sistema de menores e de acordarse a imposibilidade de repatriación do menor e, en todo caso, transcurridos 9 meses dende que o menor fose posto a disposición dos servicios competentes, procederase a outorgárselle a autorización de residencia. Para que se lle renove esta residencia cumpridos os 18 anos, hai un decreto do ano 2024 que marca que estas persoas deben de cumplir cuns ingresos mínimos que coincidan co ingreso mínimo vital ou ben que exista unha digamos, programa de administración pública que garanta o seu sostemento. Tamén deben de comprobarse os seus antecedentes penais e, ademais diso, debe de haber concordancia cos informes positivos de todas as entidades que se encargaran de atender a estas persoas. Explicado que son os MENAs, poderíamos falar de dous tipos de xestión. O tema é, cando chegan cantidades masivas destos rapaces ao Estado español, o Estado español divide estes grupos polas comunidades autónomas de xeito solidario e, en teoría, dunha maneira na cal as sistemas de protección de menores poidan integralos e atendelos. No caso galego, fíxose a toda agora un modelo de integración polo cal estes rapaces se repartían nos diferentes centros de menores de Galicia e, polo tanto, se daba unha integración o máis efectiva posible. Outras comunidades autónomas, como a Madrid ou Barcelona, na cal tuven a oportunidade de traballar, fixeron un sistema completamente contrario a isto, que foi a creación de centros específicos para menas, con problemáticas asociadas ao paso do tempo. Así que vamos explicar un pouco isto. Repito, a todo agora o sistema de protección de menores de Galicia tuvo un éxito colosal na integración destes rapaces porque, ao distribuílos
por todo Galicia estes rapaces tiveron dúas cousas. Perspectiva de éxito de anteriores rapaces que pasaron polo sistema de protección de menores. 2. Integración en grupos de pares que xa foron criados en Galicia baixo este sistema e, polo tanto, teñen unha mirada máis amplia da sociedade. Non se atopan pechados con rapaces que fixeron o mesmo proceso migratorio que eles e coas mesmas perspectivas de futuro. E 3. En Galicia temos o programa Mentor que facilita a integración de rapaces que estiveron no sistema de protección de menores a partir dos 18 anos, axudándolles na procura de emprego e na adquisición dunha vida autónoma. É dicir, estes rapaces que chegaron aquí e foron distribuídos nos diferentes centros teñen unha perspectiva de futuro amplia e con exemplos de éxito. Se o modelo galego do que falamos antes fai unha promoción dos elementos positivos de ter exemplos de éxito cercanos, o modelo de macrocentros fai todo o contrario e o único que fai é promocionar os elementos negativos derivados de facer un gueto físico de rapaces das mesmas orixes. Eu podo poñer como exemplo a miña experiencia laboral en Barcelona nun destes tipos de macrocentros, unha das miñas experiencias máis duras nas que acabei en 3 ocasións, acabei en urxencias derivado de agresións físicas por parte de menores que se atopaban baixo os efectos de consumo de sustancias moi baratas, por certo, porque non se trata de drogas estándar, senón que estes rapaces consumían pegamento mercado pois en calquer bazar ou chino de confianza. Lembro que o meu primeiro día nese macrocentro, a compañeira que nos estaba dando a charla inicial a varios que empezábamos, rematou dicindo algo así como que vos centraivos en acabar o voso turno, en sobrevivir. Sí, esas eran as palabras de alento de alguén que xa levaba uns meses traballando nese sitio. Este modelo de macrocentro non afecta só aos rapaces, senón que tamén afecta ao equipo de traballadores. Equipos de xente moi nova que só ten como oportunidade laboral esta ou xente que se atopa cunha situación familiar que fai que só poida traballar neste sitio. Uns equipos que acaban queimados e con baixas de media ou longa duración, unha rotación moi grande de xente que en realidade ao final non quere acabar traballando aí porque está cansado. Súmalle a iso a precariedade das contratacións privadas que recurren a personal barato. E como exemplo deste problema temos o asasinato da educadora de Badaxoz, que atopábase con un mínimo de traballadores nun centro de rapaces con problemáticas na que a seguridade era mínima e que acabou infelizmente co seu asasinato. Ademais que xa todos coñecemos mediáticamente un dos exemplos de macrocentro de menas con máis impacto na opinión pública, que é o caso do Centro de Hortaleza de Madrid, que leva polo menos 5 anos saíndo na televisión de xeito periódico, saíndo nos xornais de xeito periódico, relacionando este colectivo con problemáticas sociais, iniciando con temas de pequenos roubos, presencia de drogas, etc. Houbo cacerías por parte de xente de ultradereita destos rapaces, si eso pasou, houbo palizas organizadas, así como últimamente se fala de posibles violacións por parte destos rapaces a mulleres da zona, que derivou en manifestacións de grupos de ultradereita que chegaron aló a facer pois o seu cometido de ultradereita, que é basicamente facerlles escarcha estes rapaces, perseguilos, manifestarse, etc. E subir o nivel de conflito social da zona. Que, por certo, esta forma de traballar da ultradereita española xa tivemos en Ourense recientemente, onde Frente Obreiro e outras organizacións de carácter de ultradereita facían excursións a Galicia para facer patrullas ciudadanas e pasearse para defender unha, digamos, paz social ou algo así. Entendemos que a cantidade de menas que nos quere enviar o Estado español non é, digamos, absorbible polo sistema de protección de menores que temos na actualidade en Galicia, porque o número de centros non pode
absorber tal cantidad de rapaces, entón a única saída, e esperemos que sea algo temporal e esperemos que sea unha solución de agora para agora e logo se acabe pechando, é a apertura dun centro de acollida para estos rapaces e atendelos, porque é a nosa obriga. O sea, temos a obriga de atendelos. Polo tanto, se a única opción válida agora mesmo é abrir un centro específico, pois habrá que tirar por aí. Así que, en este caso, vou dar a razón á Xunta puntualmente e vamos a ver que posibilidades había en canto a esta atención. A miña primeira sorpresa vendo quen se vai a dedicar a atender estes rapaces é que se trata dunha asociación que se chama Prodeme, unha asociación que se adica a traballar temas de diversidade funcional. É dicir, é unha asociación que se centra no traballo coa discapacidade e a súa integración social. O cal non ten nada que ver coa integración social de persoas migrantes. Non ten nada que ver. A miña opinión como educador é que é moi raro que unha entidade que naceu con un obxectivo concreto acepte traballar con un colectivo co que non ten experiencia algunha nin centros previos. Quero entender que esta asociación se vai a ocupar deste caso en concreto agora mesmo porque son as que son propietarias das instalacións e, polo tanto, tería certo sentido que se fixeran cargo. Pero, aínda así, é moi raro e para min choca moito coa ética profesional e coa ética asociativa que ti, tendo uns obxectivos claros, atendas a outro ámbito do cal non tes nin dentro do teu ámbito obxectivo definido ninguna liña de actuación e, polo tanto, non deberías de ter, pois, digamos, a experiencia necesaria para enfrontar tal problema, cando en Galicia temos moitas entidades que xa traballaron casos similares ou casos con experiencias parecidas. Volvendo á miña interpretación do asunto en canto a nivel profesional. Agora vamos a ter dúas posibilidades, ou creo que vai haber dúas posibilidades. Que este centro sexa algo puntual agora que chegan estos rapaces e non sabe que facer con eles, ou que pase a ser algo constante. O cal sería un problema se non vai asociado a un investimento en integración social destos rapaces que pasen por aquí. Non se trata só de darlles teito atención, senón que se trata de facer programas educativos que poidan derivar na súa integración laboral ao facer os 18 anos. É dicir, que se estamos a manexar non sei, unha cantidade de 87 rapaces, por dicir algo, que estén dentro deste sistema, debería haber a posibilidade de que todos estes rapaces, ao facer os 18 anos, teñan unha titulación que lles permita facer algún tipo de actividade productiva dentro do sistema e que non pasen a ser unha masa poboacional que teñamos sen ningún tipo de actitude de cara a producir ou actitude de cara a ser un elemento activo da nosa sociedade, porque senón verémonos con problemas como os de Madrid ou os de Barcelona. E, por outro lado, a necesidade de agilización do sistema de xustiza, tanto do sistema de menores como do sistema de adultos. Porque se hai alguén tirando artefactos explosivos por Monforte, esa persona debería de ser identificada e levada preso. E se algún destes rapaces acabara tendo conductas incívicas como os exemplos de Barcelona ou de Madrid, pois o normal sería que o noso sistema fose áxil e mandara a esos menores de idade a os centros de menores de reforma derivados das súas conductas. En resumidas contas, a miña experiencia con este colectivo é que en centros pequenos como os que temos en Galicia en xeral, a súa integración é en xeral positiva. Pero a miña experiencia en Barcelona foi todo o contrario porque se trataban de macrocentros. Tratábanse de centros nos que non había unha perspectiva de futuro, non había unha perspectiva de cambio, non había exemplos positivos, entón estábamos con guetos. Será eso o que pase en Monforte? Non o sei, espero que non, e espero que sexa unha medida puntual de cara a esta chegada masiva puntual de rapaces.